Agora estamos en Vilán, porque isto pertence a Vilán, aunque aí está Anceu, está, como lle chama, Forzans, aí ao lado tamén, aquí neste monte. Bueno, este lugar chamase Chan de Vilariño. Sí, sí. Chamase Chan de Vilariño polo que dirixeu as tropas contra os moros no ano 1850, que viñeron aquí, e aquí lle fixeron frente. E aquí conta a lenda de que estaba enterrado o rei moro neste sartego. Este sartego queda aquí no, que se chama San Ingerir. no, pero a Fraga do Capitán tamén lle chaman aquí ao No, lado. no, ese é a Carballedo do Capitán. A Carballá do Capitán. E aquí dice a lenda que estaba enterrado este persoaxe. Para chegar aquí costou Dios e axuda, porque hai que falar co presidente de Comodamente, que mande por aquí o trator, que en llano, tampouco costa nada. Iso é o problema Porque, deles. mi má como estou, tiña as pernas como un sampín. Non lle interesa a eles ensinar isto. Pois non sei por qué, porque... Oye, Non, porque ten medo que lle sacas no mundo. sí, home, vanlle a sacar, vanlle a sacar. E aquí queda entón o sartego este que dicen os veciños de Vilán de que aquí estaba enterrado o rei Mouro calando no ano 825 dicen que aquí hai unha batalla que Alderramán II mandara para cá porque xa Galicia empezaba a ter nombre porque descubriron o camiño de Santiago e aquí os galegos lle fixemos frente e levaron bastante da chevada por os dous lados, pero aquí ao lado do río Itabén non se lle puxo nada fácil. E a leyenda dice que este sartego esquecido, olvidado aquí no Alto de Vilán, pois é onde estaba enterrado o rei Mouro. Supuestamente. E tamén me dicía que a reina Mora, porque tamén parece estar aquí, conta a leyenda que estaba aí abaixo, na Ponte dos Mouros, e xa, como lle chaman? O Itabén. Si, pero o pueblo que está ali ao lado, como lle É chaman? o Itabén. O Itabén, o Itabén. E ali, que xa falamos delo, que hai aquel acueducto, eso, singular. E aquí deixamos o conto. E eu agradecido... A cruz. Agradecido, dime a filla de Paco, que tamén vamos ir a ver a cruz desde abaixo, que é unha cruz que abaixo está montada sobre uns petroglifos. Vilariño. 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 Bueno, entonces xa comentaremos do tema. Despois pondremos unhas fotos, a ubicación, porque chegar aquí non é nada doado. Muy complicado. Sí. Muy complicado. Complicado non é. Necesitamos que limpien o monte. Hai toxos que quede claro, o monte limpo. Canto máis limpio, máis bonito. Porque depois pronto a luz. Mira como está. E aquí caeu ya hasta un pino. Non debe haber falta de leña por aquí, porque o pino daba un xeito para o inverno. Non sei, se eu fora veciño de aquí, viña co trator e levamos. Sí, calquera ven aquí. Bueno, o trator dando un xeito... Aí queda, bueno, o sarcófago. Aí queda, o sarcófago. E eu deixo, xa pondremos fotos e contaremos un pouco a historia do sartego, onde está e o que diz a lenda. Ata despois.